O Museo Etnolóxico custodia en depósito a Real Carta Executoria de Fidalguía da familia Meruéndano, expedida pola Chancelaría de Valladolid no ano 1651. A carta executoria é un tipo de documento xurídico cuxo contido é o preito e sentenza polo cal se recoñece a condición de fidalguía do demandante. Este tipo de preitos enténdese no contexto de crise xeneralizada do século XVII que afectou especialmente a Castela debido ás dificultades da facenda real causadas principalmente polos gastos das continuas guerras. A nivel local, isto traduciuse no aumento do pago de tributos e do sostemento de soldados, provocando continuos enfrontamentos entre quen estaba obrigado a tributar e quen, como os fidalgos, quedaba libre do pago. O caso dos Meruéndano iníciase no ano 1628 no lugar de Villar de los Barrios, na actual comarca do Bierzo, León. En agosto dese ano, Antonio Meruéndano o Bello denuncia que fora inscrito no padrón de peiteiros, sendo el fidalgo notorio de sangue e apunta como a orixe deste feito a inimizade, a paixón particular e a malicia dos membros do concello, que aproveitaran a súa avanzada idade que dificultaba a presentación de probas da súa xenealoxía fidalga para inscribilo como peiteiro obrigando a pagar tributo, sacándolle prenda a modo de fianza. Na súa defensa, Antonio Meruéndano achega diversos testemuños de veciños de avanzada idade que presentan unha relación pormenorizada da súa ascendencia e corroboran a súa condición de fidalgo de sangue por liña de varón, alegando, en suma, telo visto tanto a él como aos seus fillos, Antonio Meruéndano, el mozo, e Andrés Meruéndano, ocupar postos reservados para fidalgos como xuíces, rexedores ou confrades. Aínda coas testemuñas a favor, as continuas apelacións alongaron o proceso, que quedou en suspenso entre xuño de 1630 e xuño de 1634, ano en que foi reactivado polas viguas dos fillos de Antonio Meruéndano o Bello, Leonor de Yebra e Ana Carbajo como representantes dos seus fillos no preito, agás de Diego Meruéndano Yebra, clérigo e descendente de maior idade. A pesar do tirapuxa de apelacións, a falta de probas na súa contra dará como resultado o 26 de maio de 1637 a sentenza definitiva en favor da fidalguía dos demandantes, que pon punto e final o proceso xudicial devolvendo á familia Meruéndano o padrón de fidalgos. O resultado material deste proceso xurídico é o documento depositado no Museo Etnolóxico. A carta executoria dos Meruéndano é un documento encadernado con cuberta de pele escura decorada con floróns e bordura en dourado. O interior, formado por 120 páxinas de pergameo manuscritas por ambas as caras, decórase a través do resalte dalgúns títulos con letras de maior tamaño en dourado sobre fondo granate. O documento complétase con selo pendente de chumbo cosido con cordón de cores. No anverso aparece a imaxe de Filipe IV entronizado, sostendo cunha man a espada e coa outra o globo terráqueo coroado cunha cruz. No reverso disponse o escudo timbrado coa coroa real coas armas de Castela, León e Granada. Na orla, a lenda identifica os territorios do monarca. O selado do documento puña fin ao preito e certificaba, agora sen lugar a dúbidas, a fidalguía da familia Meruéndano. O traballo documental levado a cabo polo persoal do Museo Etnolóxico permitiunos corroborar a versión dos Meruéndano. Tanto Antonio Meruéndano, o Bello, como os seus fillos xa aparecían con anterioridade ao preito, identificados en padróns de fidalgos ou ocupando cargos propios da fidalguía. Unha fidalguía que, como demostran as probas de filiación posteriores, foi mantida polas xeracións seguintes, o que asegurou a pervivencia do título co que os Meruéndano chegan ao Ribeiro no século XIX.